explicar a orixe dunha data como esta, a orixe do feminismo de clase, a orixe dunha data de conmemoración de revoltas e de manifestacións obreiras alá en Rusia, unha data ademais que descafeinouse por parte de moitas institucións, incluso da propia sociedade, intentando facer marketing político dunha data, insisto, reivindicativa. Da campaña deste ano, baixo o título de precarias. Entendemos que precarias é realmente a mellor definición que hai do mercado laboral galego, da situación que atravesan as mulleres en todo o espectro laboral, non? Tanto no que se refire a salarios, tanto que se refire a xornadas, teñen moitísimas máis contratos e tempo parcial, son moito máis acosadas laboralmente e, por suposto, sexualmente que os seus compañeiros homes, e ademais facemos unha escolla diante do que serían as tendas do grupo Inditex, diante da Confederación de Empresarios, porque entendemos que a patronal utilizou ferramentas como é a reforma laboral para seguir asoballando os dereitos das mulleres traballadoras.